O Concello de Pontevedra presentou a principios do mes o anuncio de recurso ante o Tribunal Supremo para casar a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia contrario á modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal que prohibía a instalación de novos crematorios na cidade. Porque considerábamos que coa sentencia os veciños e veciñas eran os grandes perxudicados na realidade, non posto que paradoxicamente deixaba sin ningunha aplicación as medidas que nos tomamos. Polo tanto, non había e non hai impedimento para que unha empresa solicite un crematorio no centro da cidade ou nunha zona residencial. O Concello agarda que o Supremo estime, canto menos parcialmente, o recurso municipal de tal modo que continúe a prohibición de construción de crematorios en núcleos urbanos, deixando vixente a modificación do plan neste punto. Pero que lle pedimos é que, polo menos, desestime ou estime, mellor dito, parcialmente o noso recurso e que a decisión tomada polo tribunal non afecte a totalidade das medidas que nos tomamos. É dicir, que polo menos garanta que no centro histórico ou nas zonas residenciais poida seguir vixente a modificación do PXOU porque é a única ferramenta que nos temos para impedir que unha empresa faga un crematorio nunha zona urbana. No caso de vir unha denegación do recurso, o Concello traballará con todos os recursos que teña nas súas mans para tratar de frear esta ausencia legal que podería volver a ameazar a cidade con novos crematorios. Claro que sí. Nos dispoñemos e vamos a facer todo o que este na man do Concello para impedir